Boas tardes a todos. Tras previa convocatoria, de acordo ca normativa, estamos a celebrar a sesión plenaria da día de hoxe, son as 20 horas, baixo a miña presidencia, comparecen os concelleiros do Partido Popular, Luís Manuel Insua Lagos, Susana Rodríguez de Miña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva e Manuel Canosa Trillo. De Alternativa dos Veciños, Francisco Martínez Traba e Francisco Antonio Lestón Redonda. Do PSOE, José Marcote Suárez e Alexandre Domínguez Lago. Do BNG, Teresa Fernández Martínez, e actúa de secretario interventor, e Marcos Vázquez Campaña, o que é o secretario da plaza. Procedemos, pois, a iniciar a sesión plenaria. En canto a acta da sesión anterior, non se aporta, traerase na seguinte sesión plenaria, porque non lle estou tempo a prepararla. Continuamos. Si hai mociones, ben, vayamos entonces ao punto 2, que ditame sobre... Sí. Unha puntualización, pero a documentación aparece a da Xunta Informativa. A da Comisión Informativa. Esa non se aproba aquí? Non, se aproba na seguinte comisión, sí. A documentación, como aparece, se non a do pleno ordinario, podría ser iniciar. Sí, bueno, porque como se levou este tema á comisión previa informativa, pois aportouse, pero está correcto. Sí. Vale, pois vayamos ao examen do segundo punto, ditame sobre a aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2025. Vale, todos os concelleiros tendes a documentación relativa a este expediente. Eu só vou a engadir para non facer tan largo o pleno, decir que as facturas, aínda que vos as tendes de factura en factura no vosso expediente, eu fixen un sumatorio por conceptos para que se teña un breve resumen dos gastos que se traen agora a recoñecemento por parte do pleno. Temos facturas de aguas de Corcubión de novembro e decembro por suministro de agua e reparacións, un total de 61.216 euros. De Ampasa, solucións técnicas e eléctricas por adquisición de material eléctrico para reparacións de outubro e decembro, 2.002,57 euros. Das asociacións Rapacollóns, Asociación de Enfermos do Alzheimer Fisterra Soneira e Asociación de Veciños O Rumbo, un total de 2.900 euros. A Basilio Canosa Díaz se lle debe a Dirección de Obra e Coordinación de Seguridade e Saúde na obra do mercado 4.356 euros. A Boa Construccións e Servicios pola prestación de servicios en EDAR, Rede de Colectores e Bombeo, novembro e decembro, 20.166. A Cogami Reciclado de Galicia por aluguer de colector e xestión da madeira, recollida de electrodomésticos dos meses de outubro, novembro e decembro, 4.552,74. A comercializadora reguladora Gas e Power S.A. por a luz de setembro e decembro, referido á luz dos inmobles públicos que temos con esta comercializadora, 1.268,61. A Eni Plenitud Iberia SL, suministro de luz, meses setembro a decembro, tamén dos inmobles e do alumbrado público, debemos un total de 87.876,53 euros. A Diana Caro González, produtos de limpeza, que se os compramos a ela, dos meses de setembro a decembro, 1.989 euros. A Edelmiro Regueira Castañón, que por as clases de pandereta de novembro e decembro, 2.352 euros. A Ethical Service for Animal SL, por a estancia animal recollida e gastos de veterinarios, dos meses de setembro a decembro, 18.863 euros. A Garibalia Consulti, que é a consultoría xurídica deste concello, meses de setembro a decembro, 5.808 euros. Gasolinera As Pías, no mes de decembro, 906 euros.
Lema Amigo, pola limpeza da Casa do Concello, Casa do Arco, CEI Pareouta, Martefora, Gardería, Albergue, Polideportivo, Mercado, Aseos do Faro, do Campo da Igrexa, da Estación de Autobuses e servicios extraordinarios en poda, retirada e colocación de máquinas de gimnasia en Sardiñeiro, corte de herba en Colexio e Talón. Todos estes servicios de xullo a decembro se lle deben por importe de 77.933 euros. Gestión de residuos por limpeza e mantemento de rúas, recollida de bolsa negra en sustitución do servizo do Concello cando así se necesita, limpeza e desinfectado de colectores, suministro de 8 colectores de liso, recollida e xestión do punto limpo a domicilio de outubro a decembro, 45.840 euros. Herederos J. Rivas CB, polo aluguer de oficina de turismo, tamén lle debemos novembro e decembro, 984 euros. A Idades, que presta servizos de axuda no fogar en sustitución do persoal laboral do Concello do mes de agosto, 9.835. Imprenta Paco, por cartéis de PVC, archivadores e unha lona que encarguei de 2 metros impresos, 4.502 euros. Industrial de Elevación S.A., mantemento do ascensor e reparación e averías do mesmo, desde o mes de setembro a decembro, 1.397 euros. A Inforneria, por material informático dos meses de outubro, novembro e decembro, 1.017 euros. Inteman S.A., que é material para o mantenimento de instalacións e servicios municipais, de outubro a decembro, 906 euros. Iriame.Buceta, organización do mercado de Nadal con 7 carpas, decoración, xogos e obradoiros infantís, 3.932 euros. Jesús Oroña Paz, por proxectos técnicos, 5.735 euros. A José San Baliña, taller mecánico, polas facturas de xullo, agosto, setembro, outubro e novembro, 3.483 euros. A Lumieira, gestión urbanística SL, polos recursos contenciosos administrativos 77/2007, 80/2007, 82/2007, 84/2007, son as alegacións que nos están facendo polas sentencias que temos de execución polos inmobles da Reta da Anchoa, 2.420 euros. Fundación da Universidade da Coruña, 3.025. Farmatopedia C, unha cama carro elevadora con varanda e colchón de servicios sociais para unha persona que o necesitaba, 1.340. Mantenza, que leva mantenimento industrial polos traballos en estación depuradora de Fisterra e bombeo de Sardiñeiro, 3.115,31. M. González Esteve, por mantenimento e reparación eléctricas de outubro a decembro, 5.879,26. Elena Rodríguez Marcote, por a protección de datos do terceiro e cuarto trimestre, 2.413. Domínguez Trillo, polo curso de costura en Fisterra e Sardiñeiro, outubro, novembro e decembro, 3.267 euros. Mecanizados López Busto, reparacións do camión da basura, de agosto, setembro, outubro, 1.705. Multis por Galicia, por cronometraxe e dorsais da novena carreira pedestre, 1.300 euros. A producións teatrais Talía, polo curso da Escola Municipal de Teatro dos meses de novembro e decembro, 1.270 euros. A Radio Coruña, por anuncios publicitarios en Radio Nordés, campaña de Nadal e programación cultural do ano 2024, 1.913 euros. Renoquil Initial España, servicio de desinfección por plagas de moscas na aldea do Xisto, 1.663 euros. Santa Marta Transporte Sanitario, é un servicio sanitario preventivo que é obligatorio na carreira, 490 euros. Siniastro SL, desratización de setembro a decembro, 1.070. Senesti, que é programa de envellecemento activo, 6.704. SIABE, que son servicios industriales e ambientales por a recollida material en depuradora dos residuos de construcción dos meses de novembro e decembro, 2.686. Sogama, tratamento de residuos sólidos urbanos na microplanta de C de setembro a decembro, 60.676. Sonepar Spam Sau, adquisición material eléctrico, 2.616. S. Domínguez Marcote, por material de librería e oficina, 654 euros. Sonpresa SL, aluguer de equipo de son e iluminación na actuación de Teatro Municipal de Fisterra, o 13 de outubro de 24, 968.
A Soligues Sau, suministro de aglomerado asfáltico frío, 551 euros. Stephen Pfeiffer, reportaxe e fotografías en eventos solicitados, 338 euros. Suministros LAR, material para mantenimento e conservación de outubro a decembro, 2.132. Tecnomax, sistemas e fluidos, que suministrounos unha bomba para edar de Fisterra, 1.896 euros. Tecnosos Galicia SL, mantemento anual e reparación da caldeira do CII Pareouta, 833. Vicente Rivas Negreira, Dirección Obra do Mercado Cultural e Servicios Urbanísticos dos meses de novembro e decembro, 8.677. Vodafone España, telefonía de setembro a decembro, 7.918,46. Xestión digital Compostela e Wireles Galicia por fotocopiadora e suscripción do dominio fisterra.mo, 1.199,40. E logo quedan tamén pequenas nas facturas de 400, 300, 200, todo isto suma os 518.000 euros que traemos aquí para recoñecemento extrajudicial, para que non lo aprobe o Pleno. Bueno, ben derivado non podemos facer frente porque non nos saliu aprobada a modificación de crédito cando a traíamos e non podemos facer frente a todos estes gastos que, como vedes, non se podía rexeitar ningún. Agradecer a todas estas empresas que nombrei, que foron as alertadas por nós do que estaba pasando, pero todas elas continuaron servíndonos, a excepción de unha que non podía facelo, que a gasolinera que levábamos anos e anos traballando con eles, que é do povo, pero non podía asumir o retraso, tanto retraso no pago do servicio, e tuvemos que deixar de traballar con ela e empezamos a traballar ca DCECA, que nombrei aquí e que ten unha factura de decembro pendiente de 900 euros. Quero que quede constancia neste pleno o agradecemento a todas estas empresas, sobre todos aqueles autónomos que soportaron muitísimo perxuicio aguantando o servicio encomendado polo Concello. Bueno, agora don paso ás intervencións. Pepe? Sí, bueno, nós temos, bueno, ahora que estiveste escribindo, antes de proceder un pouco a intervención, tínhamos sobre dúas, a de Iria Mejut, como era? Iria Mejuto, Buceta. Sí, esa de que era, que non me deu tempo. Espera, Iria Mejuto, que tiras por orden alfabético. Bueno, igualmente, se solicito o registro, podo... No, teño aquí un listado de todas, non me consta. Iria Mejuto, Organización Mercado Nadal 2024, 7 carpas, decoración, carpa de xogos, carpa elfa, Papá Noel, obradoiros infantís. Esta era de 3.932,50. Sí, vale. E depois outra, Fundación... Universidade. Fundación Universidade, fui encargado un informe cando tiñades a medio firmar ou firmada inteira a moción, pois como desde Secretaría non tiña claro, non se sabía que se iba a facer, pois se pediu un informe. Pero que moción? A moción que tiñades pactada. E hai un informe que solicitamos. Mira, pero non se cansa de dicir cousas, pero en que se basa para dicir eso? Bueno, O sea, unha conversa entonces cando falo con Alexandre, ou mellor un día así a 1 da mañán tamén, patamos algo, non se pode falar ca xente, non somos membros todos da corporación. Bueno, pero ante unha pregunta que eu lle fixe na miña Secretaría de Intervención e non supo contestarme, pois, porque solicitamos un informe que non chegou, ainda non chegou ese informe, Marcos. Non sei por que. Pois solicitouse este informe. Pero simplemente... Sí, un informe. No, a factura está, pero non chegou o informe. No, sí, está o informe. No, outro informe que solicitamos a Xunta de Galicia. Non sei en que se basa para andar... O informe por unhas escoitas novas. O sea, por escoitas unha moción solicítase un traballo para defender a quen? O Concello? Para saber como tiñamos que proceder. Quen? O Concello? O Concello. Por que? Polo grupo
grupo político que se desfacía non se sabía como... Non, Trabamos ante unha situación que non sabíamos como se O sea, podía para actuar. defender unha situación particular dun grupo, entonces cando se me ponía mal con José ou con James, tamén venho aquí a ver se me dades 3.000 euros para defendernos entre nós. O sea, a mí parece... Eu de verdade que non pensei que era delito, Pois, non sabe, sabía con esas cousas. No, eu, de verdade que hoxe non tiñamos... Bueno, pois xa vale, perfecto, pois esa factura queremos ver, non? A ver que pon en concepto, queremos saber de que é. Sí, non hai inconveniente, todas as facturas están para ver. Eu de verdade, Un informe para algo que non existe. un informe para unha sospecha, para unha conversa. Era con outros... Se solicitamos Porque- sospeitas nestes Non, porque non números. se sabía, nin se sabía desde o Concello a situación atípica que era, nin tampouco desde a Diputación, simplemente estar unha previsión de como actuar. Eu non sei se vostede está sendo consciente da gravidade do asunto, non? Bueno, a A mí gravedade... pareceme bastante, non sei. Bueno, tamén, pediremos, cando teñamos algún mal rollo, habemos de miro. A mí eso sí que non... Eso sí que me sorprendiu, pensei que era algún traballo de abogacía ou algo, non sei. A abogacía Vale. é da facultade, é da Sí. facultade de Dereito. Sí. Hai pouca universidade. Sí, da universidade. Sí, bueno, eso pediremos mañán a copia da factura ou... Está a copia... Ou que nos facilitedes. Sí, non hai problema. Vale. Por outro lado, o tema do reconhecemento dos oficios de crédito. Nós, desde fai 8 anos, sabe, non é os grupos que estaban no goberno, vimos os asuntos económicos, vimos como son a xestión de quen está neste momento, a quen lle corresponde, son facturas que están, bueno, plasmadas, e que son necesarias, entendemos. Evidentemente, hai moitas cousas da xestión que podense compartir ou non, pois senón xa seríamos todos o mismo, non? Bueno, en outubro dixemos que, evidentemente, dar uns cargos así para, bueno, non, pero que hai facturas, entonces, bueno, esta xente ten que, son traballadores, teñen que cobrar, teñen que, evidentemente, bueno, pues levar a cabo a súa función para o Concello, para outras empresas, sobrevivir e dar de comer as súas familias, non? Que ao final, pues é para o que traballo, porque senón... Entón, nós aquí non vemos problema en que se faga todo isto, bueno, vámonos a estar. Pero a mí sí que me parece grave, o sea, o comentario que acaba de facer, vamos a investigar porque non é normal eso, non? O sea, eso costou 3.000 e pico. Un 3.000. informe para defender... Sí. basado nunha suposición costou. Os Un informe sobre 3.000 e uns... pico de euros. É un informe ante unha situación, ante unha posible Pero situación. que eso teno que pagar do teu bolsillo. Que é Bueno, unha pois... defensa túa propia, dun grupo. Eu tamén parece Non, iso é unha defensa dunha alcaldesa, non é do meu. E logo un concejal tampouco ten dereito. O Servicio Xurídico da Diputación non sabía E a Galicia situación. non foi. Tampouco, Tampouco até así, sabía. non hai moito... Bueno, Non é tan fácil, se non souberamos resolto desde nós aquí no Concello. Non é nada fácil. Calquer concejal daquela pode entón pedir pasar a Non, porque calquer concejal non é alcalde, É que, pero estás electo igual que nós. é alcaldía. Ou a ti votaron máis que a nós. Non, pero mire, a min as denuncias que me intentan poñer, a min paga máis o abogado. Pero que Alguna tens que denuncia pagar, que- sí. Como alcaldesa. Como Pero como alcaldesa. alcaldesa defendendo o Concello, pero que aquí non está defendendo o Concello, está defendendo un tema particular, un grupo No, político. pero parecille usted. No, eu estou defendendo a alcaldía. Bueno, se vos pensades de outra maneira, pois xa o manifestades, xa podedes Non, facer non é manifestar, eso non só se Pois, manifesta. Non se pode... Non se está basando nunha denuncia real, está se basando nunha suposición. No, mira, non é ninguna denuncia. Era para informar, para saber desde a Secretaría de Intervención do Concello, saber o proceder. E como a Diputación non o sabía, nin entonces pues, se pediu ese informe para orientar, ni tampouco Galimalia. Pero eso, É un informe de non asesoramento. podes poner 3.000 euros para defender que tienes. Bueno, pois
xa facendo que teñamos que facer ao respecto. 3.000 euros podía cobrar moita xente. Con eses 3.000 euros xa moita xente podía. Sí, pero eles tampouco cobraron. Non cobraron, están sen Pero pagar. vostedes sí Están sen cobraron. pagar. ¿No había facturas? Vostede sí que cobrou. Ahora sí. Sí, eu cobrei o Para salario. secretario de O meu salario. Bueno, mañá a primeira hora están arriba para pedir a documentación desto porque eu non o vexo normal. Bueno, De todas formas, o comentario que dixo, bueno, Rafa lle pon o secretario. remito a eso que ten que O informe desfavorable, el informe pago. cobrar a xente. se alguén quere pedir a palabra, que a pida. Non, E pero, cando lle pregunto ao secretario se eso está ben. por favor, ten usted a palabra. Podo falar, estou falando con un comentario. Pode falar, pedindo Sí, a palabra, pode falar. como todos, ten que pedir a palabra. Bueno, Continúe. o que estábamos, remítome, deixando eso a un lado, que deixo aí... Pareceme ben, e máis, non hai problema ningún. Bueno, Presentade o que consideredes. Non, pediremos para... Pediredes o que consideredes e podedes presentar unha denuncia, fiscalía, en calquer lado. Mira, nós temos moita máis clase que para andar con esas trapalhadas, esas... Bueno, Nós pues, somos un grupo que leva aquí moito tempo, non andamos cas vosas historias, nin queremos esas bueno, pues mire, Nós esto se lle queda... Fala eu ou falas ti, por favor? Sí, dígame. Nós pedimos simplemente, non sabíamos os conceptos destas facturas, non sabíamos. Pedimos información. O que menos pensamos é que sea para título particular 3.000 euros do Concello. Vale, pero eu contestei e dixelle para que era. Se usted cree que ese informe é un informe que vostede pode ler para saber, para unha outra posible vez, saber o que vai acontecer. Porque non se sabía. Como había esa incertidumbre, Vamos ver, 3.000 pero euros. bueno, vostede pode pagar os trámites que considere pertinentes. Vale, pues nada, vamos a seguir avanzando, porque si no... Exacto. Alguna intervención máis? Bueno, entre tantas facturas, independientemente das particularidades que poda haber en algunhas delas, que non nos vamos a meter, por supuesto, o servicio está prestado, os suministros están no Concello, entonces sería ilógico que aquí non lle pagáramos a xente que fixo o seu traballo ou suministrou ao Concello as cousas que se lle solicitaron. Entonces hai que actuar responsablemente e non perxudicar a terceiros. Nós, evidentemente, pues, vamos a aprobar a modificación que, por outra parte, bueno, a estas alturas é unha cousa que suele pasar a principios de ano, porque sempre che quedan facturas, neste caso aumentadas por a non aprobación do que era o reconocimiento de crédito anterior, estáse agravando a situación, pero bueno, xa é bastante lógico que a principios de ano se teñan que facer reconocimientos extrajudiciales de crédito, porque evidentemente van a pagar facturas que corresponden a ejercicios anteriores e non hai outra forma de facerlo máis que con este procedimiento, é o que hai que seguir, así que, bueno, vamos a darlle para adiante. Bueno, nós na xunta informativa xa votamos a favor, por lo tanto ratificamos esa aprobación única, unha puntualización, porque, por exemplo, no que é a providencia da alcaldía pon que son facturas do exercicio anterior, pero tamén hai de xaneiro varias, de xaneiro do 25, e así, non? Sí, porque o secretario interventor, ante conceptos que a factura pode ser de data 1 de xaneiro de 2025, pero o concepto facturado ou o servicio facturado refírese ao ano 2024, entón trata igualmente desa maneira, dese xeito, sí, sí. Como ponía do exercicio Sí. anterior, pero só aparecen as facturas que son de Sí. 25. Esas facturas recollen servicios prestados. O sea, foron presentadas en xaneiro do 2025, Exactamente. pero os servicios prestados foron Sí. no exercicio anterior. Anterior, sí. Servicios ou consumos, ou... Sí. Ben, procedemos pois a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstenciones? 5. Queda aprobado, pois. Gracias, pois, ao Pleno pola aprobación
deste recoñecemento para que non resultara máis gravosa ainda a situación. Continuamos, pois, en actividade de control. Non sei se tedes algo que decir ao respecto das resolucións que se vos fixeron chegar. Alguna intervención? Imos a rogos e preguntas, pois. Non, antes de rogos e preguntas. Sí, antes de rogos e preguntas, creo que traedes alguna moción. Eu teño unha para presentar. No, isto ya lo puse, ya lo dije. Esto. Sí, non dixeron nada. Antes de rogos e preguntas presentan as mocións e as traen, non? A nos non se nos permitiu presentar na comisión, como se ten feito outras veces. Entón, pero por urgencia, para votar unha urgencia ten que estar motivada. Unha moción sobre un tema genérico para debatir políticamente non é unha urgencia. Eu entendo que eso non se mete por urgencia. Por urgencia debería ser metido na comisión. Pero vostede... No pleno. Xa vou votamos unha urgencia dunha moción nun pleno, bueno, pois votámoslo, pero eu non... De todas formas... Xa se fixo máis veces. E na comisión tamén. Porque na comisión eu xa vos dixen que nos plenos que xa se fixera de presentar. E na comisión tamén. Eu non recordo. Si, foi unha que presentou vostede, ademais, na que aprobamos todos, para que se metera na orde do día da comisión, para dictaminala, para despois traer a plena a tratala. Pero non se nos deixou traer a nosa. Non sei por qué, debemos ser No, eu non lle dixen que non la trouxera. Dixenlle que ali na comisión non la... Eras ti a que marcabas a orde do día e que non se metía e listo, porque estabas... Pero a moción pode creerla. Estabas enfadado. Ahora mismo. E os teus enfados, pois, fan que un grupo político mayoritario non pode presentar a súa moción. Bueno, pois non a presentamos, presentaremos, desde que non se guste, presentaremos. Que era, por certo, sobre o turismo, que xa era para presentar no pleno anterior, pero que xusto salíamos por un par de días e dixo, bueno, pues presentamos na siguiente, pero bueno, non se nos Pero deixa. tamén esperou o día da comisión. Eu esperei ao día da comisión porque Despois o pleno anterior fui o estábamos día metidos 31. Estábamos metidos de cheo no tema do post, na proposta do post, elaborando, e cando chegou a xe o explicar na comisión. Foi para non me den cuenta, bueno, pasouseme. Enviei-no, ali que chegou a convocatoria do pleno, enviei-no. E leveina a comisión para tratar, pero non me deixaste tratar porque estabas enfadado. Se a ten aquí pode presentar. Agora non a trouxe. Bueno, pode presentala para que decidan se a incluyen ou non. Aquí non pon a decidirlo eu sola. Pois, es que o que dixestes Na comisión si decidiu. Vale, xa está ben. Bueno, eu quero facer unha pregunta ao señor secretario. Pódese presentar unha moción por urxencia, o sea, votar a urxencia da moción e despois debatila se é que está aprobada. Pediu o artigo 93.4 do ROF, o Reglamento de Organización e Funcionamento. En las sesiones ordinarias, concluido el examen de los asuntos incluidos en el orden del día y antes de pasar al turno de ruegos y preguntas, el presidente preguntará si algún grupo político desea someter a la consideración del Pleno por razones de urgencia algún asunto no comprendido en el orden del día que acompañaba la convocatoria y que no tenga cabida en el punto de ruegos y preguntas. Si así fuere, el portavoz del grupo proponente justificará la urgencia de la moción y el Pleno votará acto seguido sobre la procedencia de su debate. Si el resultado de la votación fuera positivo, se seguirá el procedimiento previsto en el artículo 93 y siguientes de este reglamento. Non está motivado a urgencia, entón. Eso pasaba na anterior. Motivar é no que motivar eu, que son a que presento a moción, non? Sí, A ver, a norma diz. Según entendo eu. É unha motivación de urgencia para presentar unha moción. A ver, terá que propoñer eu. E despois, se se vota a urxencia, a ver, a moción é para a aprobación por lei da posta en marcha dunha valedoría de igualdade. E a verdade é que recibina, polo que fui onte, non? E registrena hoxe xa para presentala por urxencia. E, bueno, como é relacionado co día unha campaña que se está a facer polo Día da Muller, o 8 de marzo, pois, se a presentara a posteriori, pois quedaría un pouco fora de aquel.
Entón, eu pido aos portavoces, bueno, aos resto dos conselleiros, que se pode, pois, además corta, tampouco non é moi longa, e vamos a pasar unha copia de cada portavoz, e bueno, por iso é unha maneira de motivar a urxencia, e se queredes, pois, votámola, e se non, pois, teño que retirarla, e está registrada, por lo tanto, debatirase, pois, a posteriori do día 8 de marzo, porque hasta dentro de 2 meses pois non teremos outro pleno ordinario. Entón, se queredes votades a favor... Non temos problema, o sea, estamos nun ámbito político, traense cousas, traense mocións, traense cada grupo considera o que ten que traernos, pero a mí non se me deixou proponer o meu asunto, entonces, bueno... Sin leerla. Vale, entonces ahora temos que votar a urxencia, sí. Se requiere maioría absoluta, non, Marcos? Votamos intervencións. Supoño que a xente terá que intervir, non? E dicir algo non? Sí, nada, eso, que estamos nun ámbito político, cada grupo trae o que considera que ten que traer para debatir, pero bueno, a ver... Bueno, nós personalmente, despois de ler o título e ver cal é o motivo da moción, non llevemos a urxencia. É dicir, crear unha valeduría de igualdade, podemos crear hoxe, mañá, pasado, dentro de 2 meses, é unha idea que non é que teña ninguna urxencia, desde o noso punto de vista, é dicir, se fora algo que realmente fora urgente. Fixo referencia a unha fecha que se lle pasaba xa non era o mesmo bueno, contexto, que perdía relevancia. Eso pasou unha minta canosa que traíamos, que era de principio de ano, pero bueno, a relevancia que poda perder ou non poda perder, eso é unha cuestión de cada grupo político, que eles queren dar un toque de especial ese día con esta historia, pero realmente o que é o fondo da cuestión, que é crear unha valedoría de igualdade, creo que é unha cuestión bastante máis seria e bastante máis digna de estudio como para metela por sí, urgencia. A urxencia Non é unha cuestión moi puntual que non sea digna dun estudio bastante profundo. Non estamos falando de calquera cousa, estamos de crear unha valedoría, é dicir, como se fora unha valedoría do povo que xa temos, non? Crear unha valedoría de igualdade, como crear unha consellería. Eu creo que, obvio, vai a tempo a voto no seguinte pleno, que nos dé tempo a leela e estudiarla, porque agora penso que é unha cuestión bastante precipitada. Nós non llevemos a urxencia, máis alá de que aí hai unha fecha, pero bueno, esa fecha está aí, para manifestarnos todos na medida en que queiramos, pero isto non ten por que estar nesa fecha. De feito, nesa fecha, o único que se pode decir é que nós tamén presentamos isto, pero non se vai facer, evidentemente, que isto é un trámite, en caso de que se chegara a facer, é un trámite serio e complicado, é dicir, que nós non llevemos a urxente. Se non, calquera cousa que traigamos aquí é urxente. Nós non trouxemos a moción justamente porque sabíamos que non é algo, non é un... Pois precisamente, vos non trouxestedes porque tamén sería unha moción que tanto te traela ahora como un pouco despois, non? Perde un pouco de... pero bueno... Vale. Porque é algo que se implantou desde o día 1 de xaneiro, para marzo vai, o sea, para abril vai quedar un pouco desvirtuada e todo isto. Aparte de que hai uns acordos que non solamente é polo da creación da valedoría de igualdade, senón hai outro tipo de acordos. Non é solamente polo... Non nos llevamos a urxencia. Se houber un plazo legal, por exemplo, non? Plazo legal para presentar calquer tipo de historia e ese plazo se acaba, é normal que traxe que tenemos que aprobar ou non aprobar por urgencia, pois se non aprobamos perde totalmente a súa validez, pero non é o caso. Eu vexo aí nese tipo de casos sí que vemos a urgencia, pero neste caso eu non a vemos. Pero bueno, quero justificar
que é a nosa postura. Secretario do Centro. Procedemos entonces a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? 2. Abstencións? 6. Non é aprobada, non tengo a maioría requerida. Non ten a maioría Ese non. Vale, pois entón queda registrada e xa para sempre. Vale, procedemos pois cos robos e preguntas. Intervencións en robos e preguntas. Parecelle suficientemente digna a súa participación en Fitur? O sea, en nombre de quen participou en Fitur? Da asociación, do Concello de Fisterra? Que proposta levou o Concello de Fisterra ali a Fitur? Digna non, moi digna. Moi digna. Eu iba como alcaldesa de Fisterra, que a alcaldesa de Fisterra representaba a asociación de Concellos do Camiño, que non a creei eu collín o testigo de José Marcote cando fui das eleccións e defendino como hai que defender en cada traballo que se ten ou cada representación que se ten. De Fisterra, claro que me hubiera gustado levar un vídeo, claro que sí, pero sin cartiños como a de vostede, pois non se pode encargar nada. Un vídeo non. O sea, aquí tenes efeito Entón, non puden facer ningún traballo para levar Fisterra como si, pero bueno, tamén teño que decir que Fisterra alá onde vai é Fisterra sempre. É un éxito, é un recoñecemento tremendo. E fixen as presentacións como presidenta da asociación, pero a presidenta da asociación é a alcaldesa de Fisterra. Non é Aurea Domínguez, cadra que é Aurea Domínguez, pero podía ser calquera outro. O sea, que Fisterra como si foi a Fitur e non levou nada, non? Como por exemplo levou Muxía, como por exemplo... E cando levou algo Fisterra sola? Levou algo? Pepe, teño que pedir disculpas por como é na radio, cando estábamos ca campaña electoral, perdón, dicirche que aquel discursinho de 5 minutos, bueno, a verdade é que bastante mellor estaban aqueles discursos, Non che dá moito máis tempo, Pero aquí tense levado a Fitur, bueno, exposicións potentes de Fisterra, leváronse temas de submarinismo, leváronse la lei que non se levaban, entón, bueno, outro día fixo referencia ao 2014 no pleno anterior ao gasto corrente que se destinara do posto do 2014. Pois a ver se miras tamén algún vídeo, porque claro, ti daquela estabas moi desinteresada, non, do que é todo isto. Que sabe usted da miña vida privada e particular? É que non lle... Que sabe usted de mí? Sabe algo? Igual que eu de vostede. Fíñase ao encontro que temos que ter obligadamente politicamente. E xa está. Pero isto que pero vostede... Pero os plenos tampouco eran gravados daquela, entonces... A que ven eso? Fíñase ao que ten que fiñirse. Porque vostede sigue mentindo, que nunca se levaban exposicións ni nada de Fisterra, non? Pero bueno...
Vale, mira, entonces foi, se non levou nada de Fisterra, fui como... Eu levaba a Fisterra. Como Eu presentadora. levaba a Fisterra. Sí. Como presentadora presidenta dunha asociación, quen pagou os gastos de manutención e dietas? A asociación esa? Pois mire, pagoume o hotel e o viaxe, pagou a asociación. Eu agora vou a pasar a manutención ao Concello. Non me é urgente, sí, porque eu fui como alcaldesa de Fisterra, porque como Aura Domínguez, desgraciadamente iba muitísimo a Madrid, pero por outros motivos, non para ir a Fitur. Entón, como alcaldesa de Fisterra, tuve que ir a Fitur. E presentarei, bueno, as dietas, lóxicamente. As dietas. Mira, leva a conta das subvencións e axudas que leva perdido desde que vostede é alcaldesa? Dígame vostede. Leva a conta? Dígame vostede. Digo eu? Sí. Mira, bueno, a parte das que non temos constancia, temos de tres, non? Mira, a primeira, a contratación do técnico de deportes da semana pasada, que perderonse 10.000 euros. Outra, da compostaxe, que se perderon un pouco máis de 21.000 euros. E outra, a de envellecemento do litoral de turismo da Agencia Galega de Turismo da Xunta de Galicia, que se perderon 50.000 euros para entrar ao paseo marítimo italiano. O sea, son en total sobre uns 80.000 euros que vostede leva perdido, malo que non sabemos. É máis solicitudes que non se meteron. Eu non sei se, se a vostede isto parece normal, se está contenta ca súa xestión, porque son 80.000 euros que se perderon. Vamos a ver, a subvención do envellecemento do litoral, que a solicitamos nós, por certo, solicitámosla nós, había que solicitar unha serie de autorizacións. Non chegaron a tempo, a de Costas non chegou a tempo, e renunciamos a ela. Non fui perdela. Renunciamos a ela. Hai 80.000 euros destinados a algo, non se justifican, perdense. Ou non? Recuperásemos noutra cousa. A que Concello de Fisterra, 50.000 euros, onde están esos 50.000 euros? Eu non perdidos. Non, eu solicitaron se eu podía facer, facía, e como fui honrada e dixen non está o permiso, renuncio a subvención, e fixemos o que era xusto e necesario, deixámoslo o envellecemento. A subvención de compostaxe pediuse de novo este ano, porque non se pudo desenvolver tal como queríamos. Eran dúas anualidades, son dúas anualidades. Sí, estamos agora solicitando. Son dúas anualidades. As 21.000 euros estes son a suma de dúas anualidades. Sí, dos composteiros. Sabe, non? Sí, sí. Renunciamos. Por que se perdiu? Renunciouse? Non houve maneira de cadrala, porque, bueno, era unha subvención que viña ao camión, hai que montala, estamos agora estudiando a nova subvención. E a do técnico de deportes do outro día, que justificación hai para E a do técnico de deportes do outro día solicitáronse subvencións por un importe total de 218.328 euros. Unha para gasto de persoal de oficina por importe de 19.999, outra de programa de sendeiros cara a vida de 7.000 euros, outra de persoal de servicios sociais de 68.264, outra do persoal de normalización lingüística 20.000 euros, outra para a campaña do Nadal de 12.228, outra para a adquisición dun vehículo para servicios sociais de 20.000 euros, outra para o PEL do Concellos 37.000, e outra limpeza de praias 33.840. E, efectivamente, deberíamos haber solicitado a de técnico de deporte por 10.000 euros. Como a todos os anos. Como a todos os anos, sí, efectivamente. E por que non se solicitou? Bueno, aí son responsable eu de todo canto pasa no Concello, ainda que, bueno, non son a que fai a solicitude, pero sí, son responsables no medio de todas estas solicitudes, non se solicitou. Non se chegou a solicitar? Non se solicitou. O sea, a convocatoria pasou sin presentar ao Concello de Fisterra? Efectivamente, solicitáronse estas todas por importe total de 218.000 e esa quedou atrás. Xa procuraremos que non volva, bueno, xa tomaremos as medidas que para maior control e eran todas no mismo prazo e aí, bueno, pasou que non se solicitou e son responsable delo, claro que sí. Porque
que non houve reunión cas comparsas para fijar o que as bases, as datas e todo isto? Bueno, porque eu tamén teño un pouco de libertad no que fago e cadrou así. As bases son as do ano pasado e xa faremos a reunión, está pendiente de facer a reunión das comparsas. As do ano pasado non son, Bueno, son as que se fixeron. porque saltas outra vez. Empezamos como fai 7 ou 8 anos a cambiar sábado, martes, sábado. Eso foi cadrado con eles, eso sí que eu fixen nunha reunión telefónica. Este ano. Sí, señor. Este ano fixemos a reunión telefónica para decidir que día se facía, se o martes ou o sábado, eso non quería decidirlo eu. Vale, Esa digo martes. Como está a situación do técnico, do arquitecto? Estamos en vísperas de resolver. Pero ahora mismo non hai... Non, ahora mismo non hai, porque se acabou o contrato, era un contrato menor, entonces pois tuvemos que suspendelo e agora estamos cas bases para proveer un técnico interino e bueno, eu penso que en este mes teremos outra vez técnico. Outro menor ou xa ca resolución definitiva co interino? Las bases del veterinario. Mientras se hace el veterinario hay que contratar. Mientras se fai o expediente do técnico interino, faremos un contrato menor para non deixar tanto tempo. Como estaba Vicente, non? Sí. Sí. Mira, o novo mercado cultural podes usar, alquilar, o sea, que situación está ahora mesmo eso? É un inmueble do Concello, xa fixemos a recepción, agora solicitamos, bueno, ainda non, porque está aberto o plazo, encargamos a uns técnicos a memoria, que neste caso é unha memoria, para proveer o equipo de sonido, da iluminación, do telón e das sillas. Xa non está terminado, non? Está terminado, iso é un mobiliario, é un inmobilizado que fai falta para que sirva pois para pero se pode utilizar, depende para que cousas, non podes facer unha obra de teatro porque non ten telón, non ten os focos de iluminación adecuados, nin de sonido, pero solicitar. Estamos agora facendo a memoria para solicitar unha subvención da Xunta. E depende para que cousas, sí que se pode utilizar, como xa fixemos a presentación dun libro, dun veciño, e depende para que cousas non. Se se fai unha obra de teatro non pode ser. Depende que se pode utilizar e depende que non. Cando se van a reponer as redes do campo que outro día co temporal, cos temporais? Bueno, agora con estes pagos que vamos a facer xa enseguida arreglaremos algo. E a torreta vai se repoñer? Non, porque eu quedei moi reducida co gasto corrente, non creo que podamos chegar a eso. É bastante urxente porque outro día un árbitro metió unha peja. O sea, que é algo que é necesario, non é algo que podo non... Non, o presidente non nos lo comunicou. Que o presidente da Sociedade Deportiva non nos lo comunicou. Vale, estaba eu ali... Non sei se consta nunha acta ou non, ou como é. Non sei se o puxo, pero sí que sei que o comentou, vamos. Non sei se chegou a poñer un acto do partido. Pois non dixo nada, eu reunireme con Sergio Luns, quedamos de reunirnos para mirar o convenio deste ano. E o servicio de limpeza viaria, últimamente temos bastantes queixas, sobre todo polo centro do pobo. Sí, bastantes queixas. Sí. Pois é como a xente non máis dá a min. Ellos dá a usted. A ti parece que todo malo, non se pode... Non, eu que lle digo é que se vou preguntar a min, pois faríamos algo xa no momento para
evitaríamos. Pero, bueno, de todas maneiras, tamén é verdade que estamos aproveitando personal para facer moitas cousas, entonces pode estar a limpeza un pouco máis descuidada. Pero a mí non me dixeron nada, ninguén me dixo nada, ningún vecino. Pois eso dirán, porque a mí sí. No, bueno, se mo din, pois van ben decirlo, claro. E iniciaron os seus trámites para a praza que quedou vacante da Policía Local. Eso leva a Policía Local, leva o Marcos, porque aí como é ca agencia de eso, xa nos avisa el cando temos que solicitalo, porque non sei se, bueno, é algo da academia, pero bueno, estamos ao que diga Marcos, o noso jefe da Policía Local. Despois teño robos. Tamén houve queixas da limpeza da fonte da Capilla, que rogamos que se limpe, igualmente os contenedores en rostro que foran, bueno, non sei se queimados ou... Incendiados totalmente. Sí, bueno, non sei se foi un incendio que foi, pero sí que mandaron fotos. Ali estaba carbonizado todo. De que fora, sí, que creo que leva xa un mes ou así, non? Bueno, a mí Non sei se se reponen, porque sí que nos mandaron tamén varios vecinos. E tamén no paseo del Sardiñeiro, cos temporais, acumulouse area. Non sei se para poner un... Bueno, o paseo de Sardiñeiro vai a ser arreglado en breve, entonces non vamos a gastar ahora nada. Despois, bueno, teño aquí outro rogo, que o Facebook corporativo do Concello, eu entendo que é para cousas do Concello, non para propaganda política privada de quen está no momento. E que pasou? Nada, non pasou nada. Por exemplo, quero recordar que nas legislaturas pasadas tiña un bo uso informativo, pero ahora creo que se está un pouco desvirtuando. Entonces, Pero poñen un exemplo para poder eu corrixir esa desviación miña. Pues, por exemplo, a entrevista do outro día falando de grupos políticos, desvirtuando un pouco a situación, incluso chegando a mentir, porque senón incluso eu paso as miñas e pode colgarlas vostede tamén. Pero que vostede non é o alcalde, se o fora xa se iba a colgar, porque é de interés de todo o veciño oír as declaracións da alcaldesa. O fervo do Concello, non da alcaldesa, pode facer o fervo da alcaldesa. Eu defendo o grupo maioritario, 1286 votos aquí. Bueno, vostede xa as publica no seu Facebook. Si que non sei o contraseña, manejo ti tamén. Non, por favor. Se non que ten en consideración, non o teña. Teña en cuenta Non, collo o robo, porque non. Que todo empece, todo se E acaba. desde logo que sí, máis vale tamén. E tratando con esa actitud altiva que trata aos concelleiros, espero que non trate os vecinos, porque non lle algo no futuro moi esperanzador. Gracias. Moi ben, moitas gracias a vostede. Mais intervencións. Bueno, xa pouco que queda que dicir, porque Luis trae a folla chea. Solo algunha puntualización sobre o mercado. O mercado xa ten a certificación de final de obra, asinada polo técnico. Sí. Non. Non a ten ainda. Bueno, fixemos o acto, pero non nos chegou a firma da... Nos comparecemos da Deputación. Fixose o acto físico, pero aínda non nos chegou, entonces, que supoño que chegará ca fecha daquel día. Menos mal que nos estén o tito antes, senón... senón non me deixaba facer. Outra cousa, o do técnico de urbanismo, porque isto realmente estamos causando un daño a todos bastante grande, incluso ao propio Concello, porque a xente non pode pedir licencias, e o Concello evidentemente deixa de ingresar, aparte do problema que ten o propio veciño ou veciña que non pode facer, ni siquiera pode informarse sobre o que pode ou non pode facer, non? Temos un casco vello que hai moita xente que está esperando, porque resulta que as obras e as propiedades que ten aí, pois co plan do casco vello tería moitas máis posibilidades das que teñen hoxe para reparar, pero aí está parado
E tamén, por a mesma razón, porque non temos técnico de urbanismo e non digamos xa tamén do plan da modificación puntual do plan xeral, que son cousas que evidentemente son moi necesarias para ir adaptando o urbanismo ao que en calquera momento o Concello pois considere, porque bueno, as cousas cambian e hai que ir adaptándose, pero bueno, temos aí unha modificación puntual que xa iniciamos nós e aí está tamén porque o técnico está Pero vos iniciar a modificación puntual, non sei se as eleccións foron en maio, e vos iniciar a dela en marzo. Sí, pero non ten nada que ver eso. Ten que ver que as cousas teñen o seu traxecto. Pero se non temos técnico, pois eso non se pode facer. Por moito que queira usted correr. Ou por moito que quixera correr, é igual. O caso aquí non o temos. Entonces, temos un problema. A miña duda é, porque agora parece ser que se vai facer outro contrato menor. Vale, vamos a facer contratos menores hasta que teñamos coberta con un interino. A miña pregunta é, porque xa recibín informacións de todos os tipos, un interino pode cubrir unha plaza que non existe? Porque ao mesmo tempo se modifica a RPT. Aí estamos modificando. Entonces, primeiro hai que modificar a RPT para crear a plaza e despois... Había escoitado cousas que a mí non me cadraban, evidentemente, non? Recibimos o traballo da empresa que nos facía modificación de RPT. O sea, que vamos a ter unha legislatura bastante larga co asunto do técnico ou técnica de urbanismo con todas as consecuencias negativas que ten para o noso Concello, non? Parece ser que é mellor estar sin el que telo. Ese é o malo desta historia. O problema é que o povo está sin servicio, e iso hai que solucionarlo, non? Pero hai xente que parece que dá igual que o povo este ou non este, con servicio ou sin servicio. Outra pregunta. Estamos facendo algunha xestión para que o faro chegue a ser o que Fisterra quere ou... Bueno, sí, ahora mismo está aquí Leo solamente. Bueno, estou facendo, non quero dicir máis alá. Sí, estamos gestionando. Xa diremos se chegamos a algo ou non. Non quero avanzar nada ao respecto. Vale. Bueno, moi ben, non quero facer máis. Vamos ver. Vou a preguntar de novo se se van a repoñer as cestas, canastas e vaise a combinar con porterías ou... Non. E despois a ver se poden pasar polas diferentes aldeas para ver os desperfectos que deixaron estes últimos temporais. Refirma a cartéis indicativos, mamparas de marquesinas... Bueno, non sei, como fui outro día, pois, bueno, digo algunhas, non? Bueno, en todo caso, si, non sei se o sabedes onde costumo falar, e se non, pois, a nivel privado, que xa vos informo o dos carteles donde, digo, porque como algunhas das cousas coincide en Vilar, na aldea onde eu vivo, non vai a ser que se as arranxadas vayan a decir que son favores que para pagar o apoio do Benegán. Para o pueblo, non para as persoas. Despois, algunhas das preguntas como xa son reiteradas do técnico de urbanismo, xa se explicou e tal, o do PEPS tamén, que está... Ainda falta o informe, os informes do técnico, pero agora xa non temos técnico, entón isto vai para longo, non? Esperamos que non. E despois, iba a preguntar tamén para cando a inauguración do mercado cultural, pero como xa... Eu a inauguración tampouco lle dou tanta importancia, de
máis importancia que poda usarse todo pleno. Entonces, eu penso que hasta que teñamos, pois, a ver pero esta eu solución. penso que vai merece unha inauguración porque Merece unha inauguración, ainda que sí. se chame Mercado Cultural vai ser a Sí. primeira casa de cultura que Que se teña, en sí. Fisterra, por lo tanto, Sí. eu penso que sería importante. Sí, pensaremos en algo. Teñen algunha proposta ou algunha actividade para precisamente do que falaba xa da moción para o 8 de marzo, o Día da Muller? Estamos traballando, si queres colaborar, se A ver, interesa, eu- pois vais... Eu quería facer unha proposta que xa Sí, fixera fai un ano, Exactamente, os teus o de novo de colgar Sí. de novo os tapices da Sí. memoria, que non sei si porque o que me contestara fora que desaparecera a placa, apareceu. Eu non encontrei desde logo. E o proxecto eu presentei, tanto era o da placa como o dos Os tapices, tapices están ali, que se o ordenan. dos díticos con toda a información e do acto que iba a ser, pero está no caixón, porque fai un ano. Entón, porque dixéramos a ver para se- coincidindo ca 8 de marzo, Claro, se pero o podemos de eso. marzo está aí. Sí. Agora estou de novo facendo Sí. a proposta. E, por exemplo, o Día da Rosalía, que sempre se facía algunha actividade cultural, porque a nivel así de actividades culturais está un pouco como parada a cousa, a non ser por cuestións personais como o Nadal, o Antroido, Semana Santa, non sei, pero durante o resto o programa durante o resto dos como antes, de días ou fin de semana ou tal, pues, Este ano ainda non empezamos a programalo porque ainda non pasou a que leva a red cultural que dixo que cando xa está a salir, me parece, a subvención da red cultural e que iba a pasar para aumentar estamos en unha técnica de cultura e iso, bueno, ralentizame un pouco porque teño que estar a máis cousas, pero vinga, en canto ela dixo que me chamaría a que levar o de cultural e sempre se pediu, máis ou menos, cadrado ano tras ano. o do Día da Rosalía, que se encargaba era a normalizadora lingüística. Sí, E eu me propoño, porque algunhas das actividades que se facían, ao mellor, pois non viña tanta xente como quixéramos e tal, e o que se propuxera a posteriori fora de facelo nos colexios para os nenos do Día da Rosalía, que é o 23 de febreiro. Vale, moi ben proposta. Sí. Despois quería se están cumprindo coa normativa de normalización lingüística, no que son as administracións que ten, non, digo porque hai dos proxectos do POS que están en castelán Hai dos proxectos non fos que están en castelán. e fíxome gracia a palabra anejo. Se li ponen o reiña N, pero escribí anejo. Nos inscribistes no encabezamento pon onde se reflexa memoria e anejo, que ainda que está na RAE, o de anejo, pero tamén está anexo, por lo menos puderon poñer anexo. Eu non o direi. Bueno, pois quero dicir que se faga algo nese sentido, porque a ver, normal é que se cumpra a normativa, porque así pues, tampouco non faría falta esta puntualización, porque por lo menos non digo que a nivel particular cada un que utilice o idioma que queira, pero nas institucións o normal é que, porque además hai unha lei de normación lingüística consensuada con todos os partidos políticos e, por lo tanto, non me acordo de que ano, pero bueno, así que... Bueno, son moitos proxectos que os técnicos teñen que facer para esa data, con pouco tempo e... No, digo que... contarse. No, pero que ademais, Tope. por certo, tuve unha invitación para a Casa do Maior, esas casas do Maior que, Sí. está facendo a Xunta En castelán, para non facelas os centros de día e en castelán. E de fe, o sea, a invitación a xerente que leva a empresa esa en castelán. En E castelán despois, parlante, no? nos rótulos que aparecen,
frases e palabras en castelán. Eu penso que a xente, non solamente a xente da aldea, eu penso da aldea e do pueblo, de onde sea, quero dicir, os usuarios, eu penso que se sentirán moito máis cómodos que lle falen na súa lingua. O sea, que supoño que, a ver, estou falando de locales que son do Concello, administracións Sí, e tal. pero son Polo locales, menos, é un local cedido. polo menos para- eso. eso, Xa digo, a ese nivel control. particular, tal, pero quero decir que o personal e todos esos os escritos que se fan e tal, que se Xa, procure pero, mira, que se procure facelo en a galego, non? promotora é castelano parlante, é galega, pero é castelano parlante. Non lle pongo a cambiar o idioma no pero que iso non vale. refiro a É- xerencia, é- digo, eu penso que E o os usuarios proxecto era deles, os que yo aprobado usuarios pola van a Xunta. sentir moito máis cómodos, non lle parece? Pero eu non lle vou a impoñer. As cuidadoras son veciñas nosas. Xa. Falaralles galego, e se hai algún maior que fale castelán, eu estou segura de que tamén non terán inconveniente falarlle. O proxecto era deles, eu lle vou a decir como teñen que pintar as paredes ou que frase teñen que poñer ali dentro. Non, nin como ten que facer as invitacións, Teresa, eu en eso No, sí, non me meto. xa digo a nivel particular que non, tampouco me vou meter, pero quero dicir que Para se min é un nun robo local, que para min eu non o considero que sexa para min. Este robo que faz. que foi cedido polo Concello, Pero é cedido, a mí o que me importa é que estemos maiores ali, cómodamente, recollidos, os nosos maiores, pero que elas puxeran ali nas paredes frases que elas consideraron, eu aí non... bueno, eu digo que hai que ser máis cuidadosos. Bueno, Sí, pero terás que dicir a elas. xa, bueno, se cando me padre xa digo... Exacto, sí, eso non... Pero bueno, pues, falaba tamén dos proxectos eses. Eso sí, que Vale, probablemente fixo É que non sei se hai algún castelano parlante. hai bases para... Bueno, No, porque tampouco é, o sea, se reconoce tamén o idioma castelán, entonces non hai mayoritariamente... xa non vou a volver a preguntar polas ordenanzas, porque xa é un pouco cansino, porque todos os plenos ordinarios, desde que empezou a legislatura tal, pues, non sei cantas veces se preguntaron, non sei, xa non pregunto. Están no seu trámite. Nada máis. A Doutor Caravana está publicado. Nada máis. Vale, moi ben. Entón, que hora é? As 21:07, levántase a sesión. Moitas gracias a todos por acompañarnos.